seleccionámolo personalmente na primeira subasta, de máxima calidade e o mellor prezo. Almacenámolo e conservámolo en lonxa propia. Os nosos propios camións encárganse de achegalo aos distintos puntos de venta no mesmo día. E unha vez chega ás nosas peixerías, tratámolo co máximo cuidado e profesionalidade. Se desexas mercar o mellor peixe o mellor prezo, achégate aos nosos establecementos. Estamos en Pescadería Mazorra, na Avenida Xoán 2339, en as peixerías de Icos. Transportes e Pescados Pablo. Do mar ao fogar. O souvenir do Chantada B perderon por un gol a dous ante un forte rápido de Bouzas que non lles puxo as cousas doadas aos de Dani. Non sabía que era un equipo que xogaba directo, de feito, pois, traballamos durante toda a semana ese tipo de situacións para, bueno, prevernos un pouquiño e defenderlas ben. Pois, a mágoa foi que o primeiro gol que encaixamos foi nunha acción de balón directo, un mal despexe, ganan nosas espaldas e bueno, fan un cero. E eles, como bloque defensivo, pois, eran un equipo que traballaba moi ben. Unha vez adiantan, volvese difícil, a xente pois ten certa presión, porque ven que pasan os minutos e non damos materializados ocasións. Eles nunha acción de córner xa na segunda parte, pois aumentan a distancia no marcador, fan o 0-2, e bueno, nós xa tivemos que apostar por un cambio dentro do campo de certos xogadores. Parece que marcamos un gol, parece que nos activamos un pouquiño, que tivemos ocios, pero bueno, como comentaba antes, como bloque defensivo rápido de Bouzas é un equipo moi bon e nese sentido pois, traballaron moi ben e non nos permitiron pois, siquiera alcanzar un puntiño. Situarse na metade da táboa clasificatoria non está nada mal a nivel anímico, pero hai que traballar para recuperar a boa racha do inicio. Posto que empezamos con unha boa racha de resultados, agora parece que encadenamos varias derrotas, tivemos un bom encontro aquí contra o Porriño, que volvemos a puntuar 3 puntos, agora levamos outra vez dúas derrotas consecutivas, pero bueno, isto é fútbol, temos que pensar en partido a partido, sabemos que a categoría é complicada, bueno, nada máis, traballar e esperar o mellor. Esta fin de semana desprázanse a Carballiño, onde se medirán co Arenteiro, un rival que se agarda dun nivel a par do dos chantadinos. O que sí que tiñamos información de que pois mantén o bloque do ano pasado, e o ano pasado completou unha moi boa campaña. Este ano pois, está tendo resultados un pouquinho adversos, agora inicio de tempada, pero bueno, de todas formas é un equipo competitivo, o campo de Oceira pois, é de dimensións máis reducidas que o do Chantada, a nos eso pois, pasa nos factura, non traballar con espacios como estamos aquí acostumados, pero bueno, plantexar o partido desa forma, sabendo que o que hai é intentar pois, volver á senda do triunfo.